bueno, o silencio é casi o único que parece que apetece facer, non? Despois de escoitar a Irene Vallejo esta conversa maravillosa que acabamos de escoitar. Temos unhas reflexións finais, un par de notas e rematamos con isto. Chegamos ao final de dúas xornadas que decíamos hoxe ao empezar que iban a ser, se onte fora un día interesante, hoxe, pois todavía máis, non? Gustábamos recordar solamente dúas cosas así a modo de conclusión. Estes encontros que sempre son moi necesarios, non? Porque o que falamos sempre de que a loita e o traballo que cada quen está facendo nos seus centros, bueno, pois resulta moi interesante, cando menos unha vez ao ano, atoparse nestas macroencontros con tanta outra xente que ás veces parece que nos dan forza para continuar, non? Pero, ademais, estes encontros tamén, claro, son unha ocasión para alimentarse, non? Para coller folgos e tamén para coller coñecemento e para escoitar, como foi neste caso, pois, bueno, conferencias, comunicacións, experiencias de compañeiras e compañeiros dos centros que, bueno, nos abordamos aquí máis ou menos todos os ámbitos nos que as bibliotecas escolares están traballando, non? O ámbito da lectura, o ámbito da alfabetización informacional, o ámbito da alfabetización mediática, que é un ámbito moi actual e que necesitaba de análise e de traballo, bueno, que tivemos a dúas comunicacións, a de Daniel Casain e a de Joan Ferrés, que complementarias que abordaron isto dun xeito moi interesante. A lectura fácil, que sorprendeu a tantas e tantos compañeiros, non? Que recibimos moitísimos tweets dicindo que interesante, que cousa acabo de descubrir, non? A lectura fácil. Bueno, outros xa non acaban de descubrir, pero evidentemente é un ámbito que todavía ten moito percorrido. Alicia Sellés, o seu manifesto, que vos recomendamos, os que non o coñezan, que o consulten. A reflexión sobre a colección e a selección nos fondos da colección dunha biblioteca que nos trouxo, bueno, en varias ocasións se falou disto, pero en particular Monse Pena, en fin, a mediación na lectura, que non podemos esquecer, non? A experiencia de Freddy González que ten ademais unha característica especialmente interesante, porque tamén Ana Juan, no seu percorrido xeográfico e de aventuras, Estrella Borrego, con iniciativas superinteresantes en torno ao álbum ilustrado, pero Freddy fixo reflexión sobre a mediación lectora dunha especial sensibilidade e profundidade, e ademais nos gustaba, falando Paz e eu, preparando así estas reflexións finais, acordaros de que Freddy empeza, fai referencia a que esta circunstancia deste ano nefasto, non? Este ano complicado, ano 2020 de pandemia, fixo que se lle desbarataran moitos dos plans e das actividades que tiña previstas precisamente de mediación lectora, de clubs de lectura. E entón, bueno, pois, pouco a pouco, despois dun parón inicial e dunha perplexidade inicial, empezou a desenvolver este outro proxecto que acabou por se converter en unha experiencia moi enriquecedora, moi interesante, que nos fai pensar en dúas cousas, que, por unha banda, ás veces podemos facer da necesidade virtude, como fixo Freddy, e as dificultades forjan o carácter e axudan a mellorar. E, como conclusión, recollo unha frase, unha cita moi fermosa, que me gustou especialmente, que ven a conto desto, que nos deixou a profe Fátima, que viña de Malpica de Bergantiños, dunha viaxe moi longa, e que trae as palabras do seu cole, de toda a historia do seu cole. Entón, dixo unha cousa que ven a conto aquí e que creo que con isto tamén nos pode valer para a reflexión, non? Que di así, unha cita de Malpica, seguro. Ningún mar calmo fixo experto a ningún mariñeiro. Teñamos isto en conta tamén, xeral, todos e todas nós, nestes momentos difíciles, pensemos que tamén son momentos de aprendizaxe e de posibilidades. Verdad, Paz? Sí.
Bueno, para xa ir finalizando, pois lembrarvos que todas estas sesións están colgadas ou van a estar colgadas en Redeve, na nosa plataforma. Ou se xa están as de onte, pois estarán xa e tal. Sería bo que todas estas experiencias as compartades cos equipos de biblioteca, con esas persoas que chegan novas aos centros, que non coñecen as bibliotecas, que as levedes, que compartades as experiencias, que toda a sabedoría que teñen as persoas expertas en bibliotecas que non desaparece cando esas persoas xa cambian de centro, cambian de vida. Entón, é importante que compartamos absolutamente todo, que aqueles profes que chegan, noviños, que visiten as bibliotecas e que se apaixonen polas bibliotecas. Este bo sabor de boca que nos deixou a maravillosa charla e a entrevista que fixo Susana Pedreira a Irene Vallejo. Quédanos só dar grazas e empezamos polo Centro Autonómico de Formación e Innovación. Sabedes que é unha actividade conxunta tanto da Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos, da Asesoría de Bibliotecas Escolares xunto con eles. Podemos poñer de nome neste caso a nosa compañeira Marta Valderrama, que estivo con nos estas dúas xornadas e uns días antes tamén organizando todo isto que ás veces é un pouco complicado. Tamén non podería salir isto como sae se non hai un apoio técnico importante e solo vedes, a ser virtual, solo vedes o que aparece en pantalla, pero detrás hai moito esforzo e moito traballo. Esperemos que, como ben decía antes Susana, que no 2022 podamos encontrarnos de outra maneira. Tamén damos grazas ás ponentes por esa generosidade, tanto as experiencias en centros como aquelas persoas que fixeron eses relatorios e, sobre todo, damos vos grazas a vos porque sabemos, sen vernos, que estabades aí, que estabades no chat. Creo que polo que nos están contando, o chat está aí lo está petando, como diríamos, e nada máis que decir, a ver se hai unha mellor ocasión para encontrarnos e animarnos, porque o noso traballo é fundamental. Creo que estes días que non lo foron dicindo, somos moi importantes. E unha cousa máis, Paz, se me permites, porque facendo un repaso dos contidos e das ponencias e das conferencias que tivemos nesta xornada, deixaba unha para o final, e tanto deixei para o final que xa se me esquecía, non? Porque de primeira plenaria tivemos nestas xornadas unha conferencia espectacular, magnífica, que tanto Paz como eu e as compañeiras estivemos falando de recomendarvos que pode ser unha ferramenta moi útil para utilizar nestes momentos nos que hai que intentar que os membros do claustro se unan ao proxecto da biblioteca, porque sabemos que moitas veces os centros están no plan B desde hai ao mellor moito tempo, pero os equipos renóvanse, non? E as persoas que se encargan moitas veces necesitan formación. Esa presentación de Cristina Novoa é unha síntese que pensamos que realmente pode ser moi útil, non? Esas 8 claves, hai un momento aí que sintetiza moi ben as cousas máis importantes e que, bueno, simplemente decir que iso pode ser unha ferramenta moi interesante para utilizar no proselitismo bibliotecario escolar que tanta falta fai facer, que xa o sabedes todos e todas. E nada máis. Moitas grazas. Grazas. Bueno, Paciña, saiu ben,